O tradicional desfile de xigantes e cabezudos e o pregón previsto para o venres ás 9 dende o balcón do Concello darán inicio a 4 días de festa. O viernes ás 7 da tarde pois lanzaríanse as bombas de Palenque como sempre e saldrían os cabezudos da Casa do Carmen hasta a Plaza Maior, Plaza de Segundo Durán, a Plaza Grande, aí. A música será unha das principais protagonistas dos festexos con actuacións de grupos tradicionais, DJs e destacadas orquestras. Este evento festivo destacará tamén pola súa participación de numerosos grupos de música, tanto tradicionais como moitas bandas de música a nivel galego e ademais tamén de varias orquestas. Aínda que os nenos de seguro serán os que máis disfruten dos festexos, o sábado estará especialmente dedicado á mocidade cos sanjuerguines, que contarán con pasabares e festa da auga. E o domingo será o día grande, coa misa solemne e procesión do Carme en homenaxe a xentes do mar. E esa procesión que tamén ten ese momento de homenaxe sentido e que este ano, pois, o mellor é un pouco especial, porque, por desgraza, sí que hubo algún falecemento no mar este ano e será, pois, un momento especialmente sentido, como sempre vai realmente, non? Como dicía Jesús, pois un homenaxe a xente que traballa no mar durante tantos anos e que traballa e que pois moitas veces poñen en risco as súas vidas. Son festas, pero tamén hai un momento para ese recoñecemento. A tradicional queima de fogos para pechar, todo unha programación completísima, polo tanto, os nosos parabéns de parte da Corporación Municipal e en realidade toda a veciñanza polo traballo feito. As festas rematarán o luns coa gran queima de fogos de artificio e o combate naval, que porán o broche final ás celebracións.